Convocar a mesa do viño en Rías Baixas para deseñar un plan que axude a afrontar a crise derivada da pandemia da COVID-19 no sector. Esta é a reclamación que Unións Agrarias fai á Consellería do Medio Rural. Para que haxa uns precios mínimos que estean por encima do coste de produción, porque en España está prohibido vender baixo o coste de produción. E, polo tanto, pois que o precio mínimo se garantice. En que oficialmente non se poden acordar precios, pois marcar unha tabla de referencia según a calidade da uva ou eso, que, aunque con un pacto de caballero na mesa do viño, como veu sempre feito, sempre se respetou. Dende o sindicato explican que o confinamento provocou unha caída das vendas debido ao peche da hostalería, situación que pode dificultar o almacenamento e comercialización da produción da vindeira vendima. Por iso reclaman que se tomen medidas para evitar a situación. Habrá bodegas que venderán moi pouco, porque venden solo en restauración. Os que venden en alimentación están vendendo máis, sobre todo bodegas grandes. Entendo que aquel que solo vendía en restauración, que teña o mellor casi todo o viño na bodega, pero a realidade de Rías Baixas é que hai capacidade de depósitos vacíos na denominación de origen para coller ahora mesmo toda a cosecha. Os números salíanos a 30 de abril que había para coller cosecha e media da produción de Rías Baixas. Polo tanto, a recollida da uva non é un obstáculo. E que preocupa especialmente é que haxa adegueiros que busquen especular cos prezos da uva, algo que podería afectar a todo o sector e, sobre todo, o elo máis débil da cadea, os viticultores. A pandemia esta, pois, dalle todas as estrategias ás bodegas para aproveitar e volver a presionar os viticultores, o sector máis débil, os de sempre. Logo, desde Unións entendemos que non, entendemos que se teñen problemas económicos, que a Xunta poña medidas para que poidan pagar a uva, para que poidan financiar, que desas axudas todas que veñen, hai que axudar a industria. Queremos que axuden as bodegas para que sigan funcionando, pero non teñen que pagar os viticultores, nin ten por que baixar a calidade do viño, nin o viño. Unións Agrarias fai extensiva esta reclamación a todas as denominacións de orixe galegas, co obxectivo de trazar un plan de impulso sectorial.